Sen palabras. Existe un lugar sen palabras. Un escuro soar, unha voz indivisa e a vontade de entrar pola porta vacía que deixan as fontes. O peso do corpo achegábase á terra coa sustancia sutil da que se enche o desexo. A pregunta esvaraba no horizonte mortal, unha línea nítida como o teu corpo escribe. As palabras brillaban nas moedas dos rostros, pero ti eras máis, cara diante de min. A miña silueta alancaba en corredores da lente. Que me espera a través do terror que alimenta o que aínda nos falta? Unha serpe segmenta un lugar que se move. A través deste bosque, unha máquina imita un verso inhumano. Os cabelos enléanse en cables retorcidos, descargas eléctricas que non me emocionan. Busco a voz natural, o eco dun canto e a rosa do ceo. O vento que tentea este bosque parado en farolas e postes. A luz artificial non nos deixa soñar. Os meus pasos mentais van colleando en espellos. Inventáronse a estatua que estou. Ese oco tan noso, onde o tempo non chega. Un cinto de soles reventounos por dentro. O meu ollo, na luz, goza o teu privilexio, sen que exixa outro lado. Sen o escuro contraste das voces dos outros que pasan.
salvarse